programa para gobernar o Concello. Bueno, nestes días, a próxima semana, xa daremos a conocer os diferentes medios de comunicación e os diferentes sectores da poboación de Lugo. E nada máis, simplemente agradecemos a vosa presencia e gracias polo vosso apoio e cobertura. Solo un exemplo, aquí temos os salarios máis baixos do Estado español e, polo tanto, as pensións máis baixas do Estado español. Galicia tiña que despertar e este menú que lle ofrecemos, esta alternativa política é novedosa en este día. Hombre, é un éxito poder dicir que somos 63 concellos en Galicia. Tiñemos obxectivo entre 60 e 70, nos fallou algunhas zonas. En Galicia é moi difícil nos concellos pequenos facer candidaturas en liberdade, entre comillas, porque hai moita presión, tanto dá que goberne uns ou que gobernen outros. Saberedes como na campaña electoral todo vai haber aterrizajes de paracaidistas, vota gobierno amigo que antes era de Don Manuel, pois era de Touriño ou de Quintana. E isto en concellos pequenos de 3.000 habitantes pois é moi difícil que a xente, pero polo tanto este esforzo estamos contentos de que nos convertimos xa en estes momentos na cuarta forza. Durante 22 anos un concello de 65 km cuadrados pasou de 20.000 a cerca de 40.000 habitantes. Pasou de ser un concello rural a faturar, mirad o que vou dicir, 5.000 millóns de euros, repito, 5.000 millóns de euros, que é o que faturan as empresas que están ubicadas no concello de Narón, en máis de 3 millóns de metros cuadrados, con máis de 8.000 puestos de traballo, coa creación de 1.000 viviendas, con ofertas de viviendas, por exemplo, de alquiler por jóvenes a partir de 200 euros, e se un concello de 40.000 habitantes o pode facer, un de 80.000 tiña que multiplicalo por 3. Eso é a sensibilidade de que eu chamo equilibrio social. Máis de 140 ahora viviendas en promoción pública ben dedicadas á terceira edad, sobre todo e aos jóvenes, centros para os maiores, que non son centros para xogar as cartas, que senón con moitas actividades lúdicas de culto corpo, etc., e proxectos, de alguna forma, na cultura, no deporte, é dicir, que o equilibrio das industrias, da nosa forte implantación. E todo eso, que estou dándolle un barriz moi rápido, foi posible porque non fixemos caso aos que viñan, de alguna forma, de paracaidistas, etapa de Don Manuel Fraga, ou etapa de Felipe González, etc., la comarca de Ferrol tiene que vivir del mar, de Astani e de Bazán, cuidadito, non moveros. Se non fora por Narón, e o digo sin falta de presunción ninguna, esa comarca estaría hundida ahora mismo. Podemos transformar toda Galicia. A transformación de Galicia entendemos que arranca do municipalismo e, polo tanto, arranca de que de concello a concello podamos rachar o clientelismo político. Si me votas a mí, te hago el centro de la cultura, si no me votas, no lo tienes. Ora o señor Quintana, saberedes, como ven prometendo, por exemplo, que sei, centros de terceira edad. E o señor do PSOE, pois, Aves, por exemplo, é moi importante que o AVE pase por Lugo, importantísimo. Pero como vai tardar 25 anos, por desgracia, é moito máis importante a corto e a medio plazo dar salidas para que a xente de Lugo, os jóvenes que están tan preparados, etc., teñan onde traballar e onde vivir. Amigos, isto é Terra Galega. O candidato que xa me preguntaba antes para título máis así privado, e eran as aspiracións para Lugo da candidatura de Terra Galega. As aspiracións xa os comentei hai un momentiño, que son ir a por todas. Temos un programa para gobernar, agora mesmo non temos outra opción, é dicir, imos a por todas, non estamos dispostos a perder ninguna oportunidade, nin a rechazar, digamos, vamos a por todas no sentido de que non vamos a estar ir en plan pesimistas, non? Vamos con moito optimismo e vamos a ver se conseguimos ser incluso chave na Diputación. Para o coordinador provincial, houve alguna dificultade en algún concello para presentar candidatura, que estuvera a punto de que houbera presións e tal para que non... Pois que eu teño constancia, non. Nos últimos momentos non houve ningún tipo de... Eu creo que máis, ao contrario, creo que houve moita xente que quixo participar con nós e realmente tivemos bastantes facilidades para facer as candidaturas.